primeiro lugar, dicirvos que para min unha honra poñer en marcha esta nova etapa dos debates del Correo, tamén rodeada de mulleres, que sodes un exemplo a seguir, cada unha no seu campo, no seu eido, e que traballan arreo para conseguir eso que ás veces nos parece moi utópico, como é a igualdade real. Así que, benvidas a todas, de verdade que vos estamos moi agradecidas. Se vos parece, imos comezar dando un par de pinceladas das vosas biografías, presentándose, que nos contedes un poquinho o que facedes. Supoño que saberedes que xornalismo é unha titulación feminizada, hiperfeminizada, por dous motivos, porque atrae a moitas mulleres e tamén pola nota de corte, unha nota de corte elevada, e como acontece en outras titulacións, non en todas, sabelo ti mellor, Vitoria, tamén hai homes que queren estudar, pero pola nota de corte está aínda máis representada a muller na profesión, pero na profesión, na carreira, pero cando chegamos ao mercado laboral, de novo atopamos redaccións cheas de mulleres, pero cun teito de cristal moi marcado, non? Falo de memoria, pero creo que dúas terceiras partes dos postos que deciden os contidos nas redaccións están ocupados por homes, e as direccións tamén a nivel xerencial e ademais son maioritariamente masculinas, non? Como acontece en tantas empresas, pero coa peculiaridade de que o xornalismo é unha profesión feminizada dende xa hai non poucos anos. É unha realidade similar a do conxunto do mercado laboral, co agravante quizáis de que temos unha responsabilidade social especial, non? Igual que a educación, temos moito que contribuir a promover a igualdade. E o problema non é só que haxa poucas mulleres nos postos de dirección, que tamén, senón que quizáis está aínda pendente por introducir máis a perspectiva de xénero no xornalismo, que penso que é o bo xornalismo. O xornalismo non só ten que contar o que acontece, senón tamén contextualizar, falando en termos de igualdade, pois explicar por que se producen as desigualdades nos medios de comunicación é algo importante, non? Para combatelas. No meu campo, creo que coincido con que nos comentaba Yolanda anteriormente. No ámbito das matemáticas, digamos, desde a titulación de matemáticas, era unha titulación onde, bueno, había un número importante de mulleres. Sempre hubo un determinado momento, quizá porque, digamos, as matemáticas en un determinado momento o que iban era hacia a docencia e a profesión docente, pois é moito de mulleres. É curioso que agora, cando as matemáticas xa se ven en outros campos e onde hai xa moitas matemáticas en empresas, onde hai unha competitividade moi grande por ir a unha carreira de matemáticas, resulta que agora é cando empezan a baixar o número de mulleres na titulación. Como decía ela, pois o número de alumnas é, bueno, máis ou menos equivalente, o sea, igual, pero que ocurre? Pois que a famosa tixeira, non? É dicir, cada vez que imos aumentándonos na responsabilidade en esas titulacións, pois as mulleres vamos rebaixando un número. Doctoradas hai moitas, pero chega un momento en que catedráticas da Universidade de Santiago na área de matemáticas hai unha sola, con lo cual eso xa pode decir como están non os tal. Con respecto ás outras titulaciones, hai moita preocupación, por exemplo, nos campos da tecnoloxía, de ciencia e tecnoloxía, sobre todo na tecnoloxía onde as mulleres pues, non están representadas. O sea que hai que traballar moito, hai que traballar moito en esa, no, en ese tal, seguramente que hai que analizar ben cales son, están analizadas, é dicir, creo que é claro, non, as dificultades polas que se pasan, non, digamos, en esta carreira, non, profesional, e por tanto, bueno, pois habría que allanar o camiño, non, e intentar resolver este problema que temos. Por 600 mulleres que hai en España, 500 estamos en Galicia, e homes por 96 que hai en España, son 89 aquí en Galicia. Aínda que a profesión é completamente feminizada e non temos no noso caso ningún problema cos compañeiros homes, temos problemas ca burocracia. A redeiras non temos ningún problema de estadísticas porque non nos incluen nas estadísticas. Non temos problemas nos estudios porque somos as únicas que non temos ningún tipo de formación reglada en todo o sector,
O sea, que o noso traballo é querer estar aí, porque agora mesmo non estamos na Lei de Pesca, que se reformou en 2015, pero olvidáronse de nós. E como non nos deixan estar como entidade representativa nas mesas de tomas de decisións, síguense olvidando de nós. Daquela nosa loita é primeiro estar, e despois queixaremos polas estadísticas e por todo, porque de momento simplemente olvídaselle que estamos. Facerse visibles, non? Ese é o primeiro paso. Eso é, a ver, hai unha forma de facerse visible, moi fácil. Se deixamos todas de traballar, vai notar todo o mundo que faltamos, porque non hai maneira de que os barcos salan a faenar, pero bueno, queremos saber se se pode facer de outra maneira sin chegar a ese extremo. No sector da industria non somos invisibles, pero sí que é verdade que nos campos tecnolóxicos, a enxeñería é un deles, aínda pois as mulleres estamos cada vez aparecendo máis nas facultades, nos estudos, pero despois na carreira profesional, bueno, pois non se traduce en que as enxeñeiras cheguen pois aos postos de alta dirección. Teño que facer, bueno, pois na miña vida profesional, dous momentos, o momento no que estive traballando na industria petroquímica, as mulleres no que eran a planta de producción, estábamos totalmente infrarrepresentadas, éramos anecdóticas as que estábamos ali, dende que eu marcheis, que penso que xa evolucionou bastante, pero, bueno, ainda hai moito que facer. Despois chego a outro sector tamén moi masculinizado, como é o sector da automoción. Somos a empresa que traballo na empresa, e son a voceira da empresa que xestiona todas as empresas de ITV, as estacións de ITV de Galicia. É unha empresa, o sector da automoción, tremendamente masculino. Bueno, realmente a nosa plantilla mayoritariamente está formada por homes, porque, bueno, mayoritariamente son mecánicos que fan a revisión dos vehículos. En o sector, na FP de automoción, pois a muller prácticamente tamén son habas contadas, e costa moitísimo conseguir incorporar mulleres, pero sí que é certo que é unha empresa que aposta pola igualdade, busca a igualdade de oportunidades e apostou, pois no meu caso e outras compañeiras, nos postos de media dirección por incorporar mulleres, enxeñeiras, que nos puxeron ao frente de plantillas prácticamente de homes, bueno, pois nunha aposta arriesgada que sabemos que foi, no seu momento, bueno, xa fai un levo xa 18 anos aí, pois foi complicada. Pero, bueno, pois aí estamos, na plantilla o que son directores de estación, na que a parte de producción temos unha igualdade, estamos en equiparados, hai tantos homes como mulleres, e aí estamos loitando porque esa igualdade pois chegue por toda, ou chegue a todos os ámbitos da empresa. Coido que Victoria xa avanzou unha parte da situación. Unha situación que, ademais, eu coido que de algún xeito está aceptada socialmente e incluso de vez en cando sorprende, non, que as mulleres estemos en determinados ámbitos ou en determinados foros. Dentro da administración pública, no seu conxunto, 60% total do persoal femeninos ou mulleres, menos do 30% están en postos de responsabilidade. Xa non estou a falar de primeiro nivel, pero sí de segundo e terceiro nivel, non? As mulleres chega un momento no que paran, tocan aí no teito e despois son os homes os que seguen a pesar de ser menores en número dentro desa administración, non? Dicía que ás veces témolo tan asumido que os propios homes non son conscientes de que as mulleres tamén estamos e ás veces non só estamos senón que queremos estar. Contamos unha anécdota nunha reunión que tiven recentemente, hai a nivel español un grupo de xente que está pensando no sistema de reforma do financiamento autonómico. Eu nunca reparara, a verdade, que estou moi acostumada, nunca reparara que era a única muller que estaba ali, non? Chegou, na última reunión, chegou o momento do café, e os homes, cando están sós, falan dunha determinada maneira que non o fan cando é unha reunión formal. E de repente alguén se deu conta de que eu estaba e dixo, coidado que está María, e a resposta dun compañeiro foi, non vos preocupedes que está feita toda un home. Ese tipo de respostas, nun nivel que se supón elevado, donde se supón que moitas desas barreiras que habitualmente, pois, bueno, con niveis educativos menores, niveis sociais incluso diferentes, pudera ser
aceptable, eu coido que hai determinados ámbitos onde xa non debera ni siquiera estar e moito menos ser aceptable, non? Ben, é certo que houve quen lle replicou e quen lle chamou a atención, non? Pero eu coido que as mulleres atopámonos con dous tipos de barreiras. A primeira delas é a interna, a nosa, non? Que é a primeira que hai que superar para poder chegar un poquinho máis alá. Pero a segunda delas segue a ser, a día de hoxe, 13 anos despois da aprobación dunha lei de igualdade, a externa, non? Aí quedan aínda moitas cuestións que resolver e moitas cousas que atender. Eu traballo, teño esta consultora que se chama Insenia, que traballa en innovación, e Insenia, a súa vez, é tamén dona dunha empresa de observación pesqueira. Observación pesqueira, que é unha empresa que facilita observadores para que vayan a bordo de buques a facer, bueno, pues, control pesqueiro, non? Facer informes en función do que vexan nas capturas, etcétera. E vos podo decir que a día de hoxe, de 13 anos despois dunha lei de igualdade, como dixo a compañeira, a maioría dos clientes nos dicen que, por favor, mulleres, non. O sea, temos uns currículums increíbles de, sabes, de biólogas licenciadas en ciencias do mar, con experiencia en embarques, e seguimos topando, o sea, temos, eu que sei, pois un listado de moitísimas mulleres e non podemos embarcalas porque os armadores nos dicen que claro, como van a vir a un barco que son todos homes, tal. Eu entendo efectivamente que é un entorno bastante hostil e un traballo moi duro, pero que elas queren ir e están preparadas para facer o traballo e non poñen ningún remilgo nin ningún problema, ¿no? O problema está fora. É dicir, non teñen esa barreira xa interior porque van a un traballo que non lle teñen ningún medo e lle poñen esta barreira. Despois, en Insenia, nun principio, ahora xa non, non? Porque xa non, tiña un socio que era un home. Entonces, inda se topa moito, o sea, se ve moito, non? Nos clientes, que a maioría son homes, porque no sector pesqueiro, bueno, pues os xerentes de organizacións, todos os postos de mando sempre son homes, en xeral. Na ciencia, o sea, moitas, sempre son homes. Entonces, me topei en moitas situacións, máis dunha situación que eu levaba un proxecto determinado, pero querían falar co meu socio. Cando se fala de temas de cartos, de non sei que, pois entonces era, no, pero non pode vir o teu socio como se el por ser home é o que manda. Eu estou ao mesmo nivel, pero sempre realmente cando son temas pois de cartos ou o que sea, entonces no, a ver si pode vir Pablo, porque pensan que comigo non pode, eu son a secretaria, entendes? Temos esa figura pois de traballadora, sí, moi ben, ao nivel técnico fenomenal e tal, pero cando hai que tomar algunha decisión ou falar de algún tema que é importante, ten que vir o home. E eso pois nestas datas, o sea, neste tempo. Ahora que son eu sola e que xa non teño ese socio, pois falan comigo e eu noto, o sea, de temas, imagínate, pois a ver, pois non sei se me podes facer unha rebaixa, pero está é algo incómodo, sabes? É incómodo. É unha situación incómoda porque pensan que non é un interlocutor válido. E bueno, pois penso que temos que seguir traballando e desde logo, vamos, as capacidades, temos exactamente todo igual, é un tema cultural, é un tema cultural, é moi difícil de vencer. Vai a ser moi difícil de vencer. Eu os meus fillos, que teño tres homes, pois estou todo o día, sabes, machacando neles, non machacando neles. Pero bueno, é moi difícil, porque o entorno todo leva a seguir con esas mesmas actitudes. Esa é a miña opinión. Eu podo falar de unha experiencia personal. Porque, a ver, eu falei sempre con as compañeiras, depende de cada unha, non? De feito, hai algunhas que gostou moito sempre xogar con homes. E incluso lle costou facer o cambio ao feminino, non? E no meu caso, por exemplo, eu en Berín sempre xoguei con mulleres. En Berín hai unha base sempre de chicas, que empezan sempre dos 4 anos. Entón, eu no parque tal xogaba con homens, con chicos. Pero federalmente xoguei sempre con mulleres. Entón, eu, por exemplo, non sentín pois un rechazo no equipo, ni nada. A mí eso sin que nunca me pasou. O que sentín foi, por exemplo, cando xogaba cos nenos no colegio, da parte de miñas compañeras de clase, sí que sentín pois un poquinho de rechazo, de decir, jolín, aquel é un machol, está sempre xogando cos nenos. Entonces, da parte das miñas compañeras, sí que hubo, pois, eso, da parte dos nenos non, de feito, si os nenos, si veían que era xa mellor ou que xogabas ben,
escollí antes sin ningún tipo de problema. Así que na miña experiencia personal foi sempre, eu para as chicas sempre fui un poquinho o bicho raro, por así decirlo. E bueno, despois podo falar un pouco do tema de igualdade de oportunidades, que considero que non as hai no feminino. Eu, por exemplo, ano pasado estuve a punto de deixar o equipo porque non era capaz de conciliar as miñas prácticas en abogacía co fútbol. Salía de casa 8 da mañá e chegaba a entrenar ás 9 da noite sen pasar por casa. E tampouco, non sei, non era vida. E feito, claro, chegabas a entrenar e non daba, pois non daba feito o que tiña que facer. O sea, non aguantaba. E bueno, foi un pouco complicado. Pero bueno, este ano puiden conciliar un pouco mellor e sigo, pero bueno, é bastante difícil para unha muller que queira ter unha carreira dedicarse ao fútbol. Estou nun ámbito que xa, por definición, é tradicionalmente femenino, o ámbito dos cuidados, da asistencia, de, bueno, parece ser que as mulleres estamos dotadas para a compasión, para o amor, para o cuidado, para todas esas cualidades así suaves e que se dien baixinho, non? Entón, bueno, na miña profesión isto é unha característica. Na organización que dirixo, como na maioría das organizacións, están tremendamente feminizadas, o sea, calculase que entre o 7 e 8%, 7 de cada 10, entre 7 e 8 de cada 10 persoas que traballan no ámbito de unha ONG, entre 7 e 8 son mulleres por cada 10, entón hai moi pouquiños homes. É verdade que nas facultades tamén, por exemplo, en traballo social, a plantilla na que nos movemos nestas organizacións, pois é sobre todo psicología, traballo social, educación social, que son profesións que tamén teñen moita feminización, non? Pero, sin embargo, cando chegas aos postos directivos e ves os directivos das organizacións e os órganos de goberno das fundacións e das asociacións, pois son eminentemente masculinos, non? Isto é o que ves. Eu levo 14 anos nesta organización, empecé como directora, que é algo, creo que, raro, normalmente difícil, pero, bueno, eu, é verdade que esta organización ten uns principios moi claros en canto á igualdade, en canto a igualdade de oportunidades e a consideración do talento, non? Independientemente do sexo, non? Pero é verdade que eu, ao longo da miña trayectoria, estiven moitos formando parte de plataformas e de redes nos que ves que, cando se chegou ao ámbito das decisións, ali, eminentemente, o ámbito da decisión é masculino, non? Entón, bueno, penso que onte, cando sabía que iba a vir aquí, acababa de comprar un libro que acaba de publicar unha eminente neuróloga que se chama Gina Robin, creo que é especialista en neuroimaxe, non? E acaba de publicar un libro moi interesante que se titula, estou empezando a lelo, a verdad, pero xa me cautivou, que se titula O cerebro e o xénero, desmontando toda esa mitoloxía de que esa, iba a chamarlle literatura, pero non é literatura, non é libros de consulta fácil como As mulleres son de Marte, Os homes de Venus e tal. Ela comezou o libro con unha sentencia clara, que o cerebro masculino e femenino responde á historia de vida de cada un, á historia da súa vida, non ao sexo do seu propietario, non? Entón, que a ciencia mostra claramente que o cerebro dun home e dunha muller é igual, ou seja, non hai diferencias, pero, sin embargo, a propia ciencia foi sustraída durante moito tempo pola ideoloxía dominante, fai incluso un rastreo de publicacións donde se demostra que esos estereotipos de xénero están tan inculcados en nós como algo que está aí marcado no noso código xenético, que é moi difícil incluso para a propia ciencia ser rigurosa na súa investigación e abstraerse unos estereotipos de xénero e unha cultura moi marcada onde o feminino e o masculino parece que teñen camiños diferentes xa desde a concepción, non? Xa non digo desde o nacemento, non? Entón, bueno, na miña, eu teño que decir que na organización na que estou, pois, bueno, as directivas son todas mulleres. Bueno, eso enorgulléceme tamén porque penso que obviamente que aos postos hai que acceder polo talento e non polo sexo, obviamente, non?
E a miña facultade, concretamente, que é a de Filoloxía, pois, obviamente, ten sempre mostrado un compromiso con cuestións de xénero, a través das súas actividades, da docencia, de facilitar, dentro da medida do posible, claro, temas de conciliación, por exemplo, nos horarios, etc. Ahora ben, xa se falamos da práctica diaria, do traballo diario, eu imparto distintas materias de literatura en lingua inglesa. E o que me atopo son manuais nos que, e ti antes falabas de a invisibilidade das redeiras, bueno, a invisibilidade das escritoras que contribuíron ao desenvolvemento da literatura, no meu caso, en lingua inglesa, tanto as americanas, as irlandesas, as inglesas. E como hai que ir corrixindo os manuais que se lle recomendan aos alumnos, por poñer un exemplo, cando falan dos pais da novela na literatura inglesa, pero se nesa época escribían máis mulleres que homes e eran máis lidas, pois falemos dos pais e das nais da novela. Outra cousa é que despois a historia, por diferentes motivos, se empeñara en facelas invisibles, en facelas desaparecer. Cambios positivos que detecto a nivel da investigación das novas xeracións, pois que coordiño un programa de doutoramento e aínda que vexo como moitas rapazas teñen problemas para conciliar, por exemplo, se deciden ser nais ou casan, van abandonando os estudios de doutoramento, ese é un problema, pero por outro lado vexo homes, rapaces xóvenes que cando che presentan un plan de investigación elles dís, vale, pero se vas a estudiar, poñamos por exemplo, a representación da burguesía na literatura en lingua inglesa, ten en conta a perspectiva de xénero, é dicir, a representación das mulleres, están dispostos a facelo, é dicir, xa teñen, parece que, asumido que as mulleres tamén contan. Finalmente, e isto pareceme un adianto, porque mencionabas a James Joyce, cando eu ia facer a miña oposición a titular, eu presentei-me polo sistema de habilitación e había que ir por distintas universidades españolas. Todo o mundo me aconsexaba, fai fincapé en que eres unha experta na obra de James Joyce e alude o mínimo posible os teus traballos sobre crítica de xénero, teoría feminista e todo eso. Joyce dábache caché, porque era un home, porque era, se asociaba con literatura difícil, que non digo que non, pero si eu até reivindico que Joyce foi feminista, entonces por que non podía aplicar a perspectiva de xénero? Porque consideraban que era, bueno, menos importante, máis, menos académico, e eu o que reivindicaba era precisamente a sofisticación da teoría, das teorías feministas, do que tiñan aportado hasta o momento. Pois mira, eu quería empezar puntualizando que si as mulleres vivimos situacións de desigualdade polo mero feito de ser mulleres, no rural, as mulleres do rural, temos un doble factor de discriminación, por un lado por ser mulleres e por outro lado por pertencer ao eido rural. Recóllase un pouquiño o guante de varios apuntes que deron as compañeiras. Teño que poñer de manifesto a segregación vertical que se atopa no eido rural, igual que noutros eidos. Por exemplo, podemos falar do mundo das cooperativas, onde un 25% aproximadamente da base social son mulleres, sin embargo, nos postos dos consellos, nos postos reitores, únicamente o 3% son mulleres. Hai un claro desequilibrio entre o que é a base social e os postos directivos, é dicir, a segregación vertical, o teito de cristal está moi marcado no eido rural. En canto á segregación horizontal, é certo, temos dous condicionantes. Por un lado, que si ven as mulleres, como apuntaba a compañeira, se nos educa ou se nos fai creer que estamos predispostas naturalmente para o mundo dos cuidados e da afectividade, no mundo rural esos estereotipos están moitísimo máis marcados e os servicios públicos que podían axudar a romper con eles non existen.
É unha realidade, vémolo, os pediatras, os centros de día, as guarderías, hai unha escasez de servicios moi importantes que conlevan a que as mulleres, desde que se levantan hasta que se acostan, pasan por atender a casa, atender as explotacións, atender os nenos e as nenas, atender as persoas maiores, atender as persoas dependentes ou enfermas, facer eses trámites burocráticos que todo mundo ten que facer, ir ao médico, acompañar o ambulatorio. O día é moi largo e faise moi corto no mundo rural. En o que falamos de segregación horizontal, sí que me quería deixar de manifesto, e sempre que podemos así o facemos, é que temos unha lei moi potente, a lei de titularidade compartida, que auguraba a creación de máis menos 6.000 explotacións que se iban a coller esta fórmula, o cal iba a dar visibilidade a todo ese traballo das mulleres nas explotacións. Sin embargo, 9-10 anos despois da aprobación da lei, en Galicia hai 18-20 explotacións que están acollidas a esta fórmula de titularidade compartida, co cal a visibilidade do traballo das mulleres no mundo rural queda francamente desvirtuada. Están moi marcadas, a horta pode ser para a muller, sin embargo, as vacas suelen ser para o home. Nos, no noso sector, sí que vemos que están moi, moi marcadas as tarefas de home e de muller. E temos un hándicap, o tema da brecha digital, porque sí que é certo que, aínda que queiras emprender no rural e romper un pouco estes estereotipos, porque sí que tamén é certo que cando unha muller emprende o fai como unha opción de vida, como unha opción de futuro, tamén é certo que no rural este emprendemento se atopa ca brecha digital, que a hora de facer calquer trámite burocrático ou calquer tipo de venta online para distribuir é moi, moi complicado. E, sin embargo, siguen sendo elas as que, cando emprenden, teñen as tasas de éxito en emprendemento moito máis alto que eles, por o que vos decía, porque cando emprenden no rural, cando apostan por vivir e traballar no rural, o que están facendo é crear un proxecto de vida no rural. Eu que estou nun posto directivo, que ás veces teño que tratar con clientes que veñen tamén do mundo da automoción, pois a típica contestación ao teléfono de podesme pasar co teu xefe, está a orde do día cada 2x3, e sen embargo, cando algunha compañeira conseguimos, que tamén as hai, mulleres mecánicas tremendamente profesionais que pasan inspección aos vehículos nas naves de ITV de Galicia e que o fan igual de ben ou incluso mellor que os homes porque tiveron que esforzarse moitísimo para chegar a onde están, ás veces teñen que escoitar de clientes ou de, bueno, non sei se me fío moito de que me mirara o coche esta rapaza. Hai que decir que cada vez é menos, cada vez hai máis xente pois que se dá conta que as mulleres estamos, bueno, que somos moi profesionais no que facemos, pero de cando en vez temos algún bueno, energúmeno que pon en dúbida que o traballo que fai unha compañeira por ser relacionado co motor, co vehículo, que vas a saber ti de coches, non? Isto é un mundo de homes, entón penso que hai moito que traballar para romper eses estereotipos, hai que facelo pois, un pouco desde a infancia, dende os nenos que tendemos a, cando temos un fillo, regalarlle un coche, cando temos unha filla, regalarlle unha boneca, empezar aí a traballar para que, bueno, por un lado, máis mulleres opten por estudiar ou por facer profesións que lles gusten realmente, independentemente dese estereotipo, e outra para que a xente que convive con esas personas que exercen eses traballos deixen de velo como casi como nos ven como unha intrusa. Non, este non é o teu posto, ti teñas que ser a secretaria, non? É un pouco o que se percibe. Nos atopámonos co mismo, pero é que nos temos o problema, xa digo, cos compañeiros non, porque é que son tan pouquiños que nin se ven, nin se sinten, e non están organizados, e non, como lle dan todo feito realmente, non necesitan nada, eles simplemente van a traballar e volven, e non teñen máis complicación que esa. E non, sí, pero sí é certo que nos, a ver, temos palangre, artes de enmalle, cerco e arrastre. Cando houve un inmobiliario, as mulleres cubrimos todo, porque os homes marcharon.
cando traballas para grandes empresas, en vez de ser estar de autónoma, sí que che fan contratos, prefieren que seas asalariada. Xemos los contratos, fumos, traballamos, moi ben, sin ningún problema, ninguna queixa, volvernos a chamar en todas as campañas, hasta que explotou a burbuja inmobiliaria. Os homens quedaron sin traballo outra vez. E non tiveron que facer absolutamente nada máis que coller o teléfono e dicir «Ei, xa estou, xa está, non nos volveron a chamar por arrastre». E cando digo que non nos volveron a chamar, é verdad que Arbi en Vigo sí que ten algunha muller, pero despois a realidad é o que dicías ti tamén, que si vas ser mariñeira porque tes un barco propio, senón nunca vas chegar a patrón de mercante. Ou é da teu papá, ou te casas con un que o ten, ou fas ti. Pero nin siquiera pa subvencións tes os mismo as non te toman en serio, si tes que presentar certo papeleo, eu fixen unha lancha, un barco que é de meu home, por suposto. Non sei na casa de quen, porque ser a mitad é meu, pero é del. E cando presentamos o papeleo, nos levámonos 2 anos, nada, pero bueno, como sempre hai antes dos 35, antes dos 30 e tal, e entrábamos, e cando o que se presentou que cumplía el, non pasou nada. Pero cando se presentou no que eu entraba, dicían, pero que traía, pero nada, non? O sea, isto é por edad. O sea, ti desde que presentas o DNI non hai moito máis que demostrar. E incluso cando a fomos facer, nos fixamos lá en Arcade, e tamén me dixo o señor que a fabricaba, cada noche de vir alguna vez a Pontevedra? E home, sí, pero bueno, a Vigo máis e tal. E dime, ai, porque aí tes unha calle de tiendas preciosa. Eu dixenlle, así eu que son moi fina, a dos cartos son eu. Queremos seguir ou non seguimos coa conversación? Porque, a ver, paite de compras, para nos falar cousas serias, un casco de fibra. A ver, que eu non entendía nada, absolutamente nada, pero tampouco máis o que iba ao meu lado, quero che dicir, vas te fiar, pois vas a unha persona, non? Vas a unha casa, tamén te fías do arquitecto, non sei. E no que a hora de facer redes, pois pásanos un pouco que, bueno, valemos pa todo, mentras non haxa que non queira facer. O outro día, chamaronme de Desenvolvemento Pesqueiro e dixeronme, mira, que vai haber unha subvención, a que vos non tendes dereito, porque non estades na Lei de Pesca, daquela non entramos en ninguna subvención que veña de Europa, nin de ningún lado. E se queres vir, estaría ben, porque van a necesitar redeiras, e igual, dai sacas algún contrato de traballo. E xe, bueno, pois eu, como representante do Peirao, son a que me encargo de conseguir traballo para todas as redeiras que poida, independientemente de cada unha consiga o seu. En eso, temos o problema da conciliación familiar. O meu home é patrón maior dunha cofradía, da cofradía de Malpica. E dix, claro, nos apuntamos no calendario sempre, non? Tal día teño eu, tal día telo ti, para non solaparnos e que non haxa problemas de concilia. Dímelo, ai, pois eu tamén teño que ir. Eu, ai, pois non sabía, bueno, pois vamos os dous. Aí xomel, pero despois teño unha reunión ca conselleira, e dixo, bueno, pois non pasa nada. Eu tamén teño que ir facer uns trámites, vamos xuntos, tiramos da abuela, e arreglamos, vale? Cale a miña sorpresa, que nese mentras, eu dixen que iba a Bruselas, a unha mesa redonda, e iba invitada por un partido político. Daquela xa se olvidou mandarme a hora concreta máis o local onde se iba a facer. E xa, bueno, pasa nada, porque como sei, vou. E fun. E o que diste, cando chegamos, dime, bueno, Pedro foi a aparcar, e levaba o secretario. Cando ven o secretario, salúdano, todo mundo o conoce, e quen non me conocía a min como mujer de... e trouxete secretaria, e dicía, a ver, como trouxete secretaria? Si eu son o secretario. Desde cando se pon unha secretaria a un secretario? Di, si esa é a miña función, digo, no, la Somerónica, presidenta da federación, xa me dou conta. Ti eres a muller de... Dijo, no, eu non veño aquí para acompañar ao meu home, sabe, eu solo. Eu veño aquí para mirar un traballo. Calé a miña sorpresa, que eu nunca fora a unha reunión desas, porque, claro, non temos direito a esas subvencións, que era un traballo sobre reciclaxe, para limpar fondos mariños, e resulta que nos levamos facendo ese traballo máis de 8 anos. Nos cando incautan un aparello de pesca, ou cando dragan, ou cando leva ao mar algún aparello, ese aparello que saca a guardacostas non pode volver ao mar ca mesma función. Daquela nos reciclamos e damos unha segunda vida.
Calé a miña sorpresa que o traballo que levo facendo 8 anos, que eu vexo como chegan os papeles que se cubren e todo, que a ti sale, te saliu tal lei no doga e ti dai pa diante, xa traballas ti. Chego, explican o que eu estou facendo. E dixo, ah, eso facemos nos. Dixo, pois tes razón, que ao mellor daqui sacamos algún traballinho. E di, a ver, vamos a abrir, entrades en tal página, apuntade, e apuntan todos donde hai que entrar. E isto aquí des ver, e sale na pantalla o papel que van ter que cubrir. E dixo eu, ai, esa como que cubrimos nos. E din, e aquí cubrides así, así, así. Todo feitiño, eh? Non lle me dixeron ir apuntando porque non tiñan datos. Despois pasades e desvos encontrar tal impreso, que era o impreso que tiñamos nos. Claro, xa o chegar o terceiro impreso que llevan dicindo como tiñan que cubrir. Dixen, a ver, esos son os meus impresos. Ese é o traballo que eu diseñei, acaban de facer unha subvención por algo que eu estou facendo gratis. O sea, eu estou non facendo para manter o medio ambiente e eles están ayudando bueno, como unha subvención. E a única parte que nos non cubrimos é a parte, claro, de sacala do mar. E din, bueno, para sacala do mar hai dúas vías. A vía activa e a vía pasiva. A activa quere dicir que vos, se non vai haber pulpo, ides ao pulpo, chamades e decides, hoxe vamos ir a rescatar basura marina. E cada home que vai cobrar tanto e tanto. E a pasiva é, se vos la encontrades, pois traédela, pero gratis. E un iluminado levantou a man e di, ai, pero que eu se os abeixo, e a mellor mañan volvo ao sitio, e xa non está aí. E dixo, bueno, eu tamén levantei a man, e dixo, pero vamos a ver, se ti és o interesado en comer este limpo, aunque non che paguen, sácalo igual, non? É por interés propio. Ai, bueno, ó. E dixo, Diego, o sea, que a vos, van vos pajar, dicindo que se non vos pajan non ide sacar nada, porque dixo, por esa regla de tres, que vos colledes un colchón, que vos estorba no barco, deixadelo a mollar media hora, sin sueltalo, volvédelo a subir, e por ese traballo desa hora, e desvir con 100 euros para casa. Algo que eu estou facendo gratis. E di, bueno, non é así. Dixo, non, non, é así, é así. Vos chamaxe desa garda costas, e preguntaxe de si, como se fai? El adóbulo, e vos montaxe desa partida aí unha subvención. E chamades mamín, pa que sepa que o ides facer. Pois ainda houve unha queixa, porque a uno le parecía pouco, 15 días solo para iso que lle dixeron como tían que ir cubrindo, eh? Faltoulle que lle cubriran. E dixo, por favor, dixo, iso é o que estamos facendo nós. E dixo, xa, pero que vos non tendes dereito a entrar nas axudas. Igual podedes chamar a unha empresa medioambiental para que vos lo faga, porque vos cubre que vos lo faga outra persona. Sí, bueno, señores, dixo, hasta aquí chegei. Levantei e dixo, pero vamos a ver. Si nós o estamos facendo, o mínimo, e non sabedes facelo despois de decirvos puntualmente como tenes que cubrir cada papelito, e coller basura no mar é moi fácil, vela e collela, por favor. E dixo, ya que nos temos que encontrar todos os días, todos os días, todos os días, que son cousas insultantes. Son cousas insultantes que digas pola muller, pola igualdad, pola equidad, non temos un váter para ir. Pola igualdad, pola igualdad. En a lei, renovades unha lei en 2015, cando estamos perfectamente organizadas de 2014 e no mete de las mulleres. Cando temos que ir falar a unha mesa, en vez de estar nós, que somos a que sabemos do noso traballo, falan as cofradías, donde non formamos parte, e como non temos dereito a levar de nada, ninguna queixa ni nada, simplemente non saben que estamos. E hasta ahora, hasta hoxe, que saliron as 4 primeiras aprobadas para poder cualificar novas redeiras, quen estaba facendo os exámenes de acreditación profesional eran patróns de pesca. Que pasa cos patróns de pesca? Que como son todos de altura, conocen o arrastre, algún son a yo palangre, pero do resto non teñen nin idea. Daquela, claro, é moi fácil aprobar, porque ti vas ali, podes facer punto de cruz, que non saben o que é. Claro, agora vai haber as 4 primeiras plazas, pero para sacar esas 4 primeiras plazas, tivemos que estar que en todos os medios de comunicación, temos que aguantar que chamen a casa, mira, e de recoller o premio, a Madrid. Pero que vas dicir? Gracias. Cando se dan un premio, dis gracias. E o inocente de min, dísenlle, si en vez de poñerme dúas plazas de avión, poñedeme un autobús, porque así todas as redeiras teñen dereito a ver a, bueno, como se entrega o premio e tal, e dime, ai, non sei se se poderá. E dixo, bueno, se hai un problema de aforo. Non, de aforo non hai problema.
E pois, máis compañeiras, todas serias. Ah, meu, teño medo que lle montes unha manifestación. E dixo, ah, eu iba con toda a ilusión. Efectivamente, despois de dicir esa frase, tiña 10 minutos para falar. E de repente tiña 20 segundos. E dixo, como pode ser? E xa me chamaron para ver o que iba a dicir. Dixo, bueno, pois mira, se me dades 20 segundos, eu non levo pancartas nunca a ningún sitio, ni me fai falta. Pero en 20 segundos dame tempo para chegar a dicir, mire, moitas gracias por todo, pero é que me chamou a señorita tal e díxome que é unha mullera que nos defende en público, a flow con nos. E díxome explícitamente que non podía dicir absolutamente nada, o sea que gracias e adiós. E xeo deses 20 segundos sobre 10. O sea, decides, se me das algún minuto máis, pois eu agradezo, acórdome de quen teño que acordarme e baixo. A 20 segundos, digo que se me censurou. Bueno, subíronos a 2 minutos. Bueno, e atendíonos a señora Carmen Calvo tamén para seguir co tema do ISM. Pero bueno, nos encontrámonos sempre con a ver o que vas dicir. Aí está esta outra vez. Mira que ali non podes estar. Mira que acórdate de con quen vas falar. Vas falar co presidente. Co presidente non se pode falar de calquer maneira. Eu salo xa así, rabudiña, e eu falo, tanto me dá que sea o presidente como que sea o barrendeiro. Cada unha a súa profesión ten que ser un profesional. Digo, eu non a donde vou intento defender o que é o mundo das redeiras, porque é moi importante no sector, e agora vanse dando conta aos armadores, pero realmente nas altas esferas que é onde teñen que cambiar as cousas, non teñen en conta para nada, absolutamente para nada, o noso traballo. Si se ve diferencia cando pois vas a facer algún outro tipo de cousas. Poño por exemplo, nós outras das cousas que facemos é pois organizar algún congreso que outro. Bueno, pois na organización dun congreso, por exemplo, é sistemático de que unha muller se lle asine o rol de actividades sociales e a outro, pois, a un home se lle asigne o rol, por exemplo, de chair ou de, bueno, de comité científico ou ahora mismo, como decía Margarita, perdón. Pois sí, efectivamente, a ver, no ámbito da universidade hai moito cuidado con, non, con hai planes de igualdade e a verdade é que se están cumplindo, hai non solamente planes de igualdade, sino que se intenta ver plantexar en casi todas as situacións algunha componente de xénero, é dicir, se están cuidando moito estas cuestións, pero evidentemente, como se dixo aquí, pois xa é unha cuestión cultural cando te vais a traballar pois con persoas, non? Entonces, con esas persoas, si tú ves pois que todavía queda un sergo importante, non, en esos papeles. Pero digamos, o que é a estructura, parece que non hai unha diferencia, pero sigue estando aí, non, a desigualdade. A igualdade de acceso é total, pero a de ascenso non é total. Estámolo a ver na loita que moitas investigadoras están a ter aínda a día de hoxe para que, por exemplo, os permisos de maternidade non computen dentro do período para avaliar a investigación, non? É dicir, se ti con 30 anos eres nai e durante 4, 5, 6 meses interrompes a túa investigación polo teu permiso de maternidade, un compañeiro que iniciou contigo que non tivo esa interrupción chega antes que ti para poder acreditarse porque non tivo interrompido ese período de tempo, non? Ata antes de onte, prácticamente, iso non estaba arranxado. Agora parece que está en vías, se non de solución, alo menos de que se lle preste atención, non? No tocante aos postos de responsabilidade, bueno, nas tres universidades galegas hai plans moi importantes para tratar a igualdade, hai oficinas de xénero moi activas, como pode ser a nosa, para tratar o tema da igualdade, hai protocolos que se consensúan entre todos os sectores, segmentos e demais que están vixentes no papel, pero hai tres reitores a día de hoxe nas universidades galegas, verdade? Coñecedes algunha reitora? Eu aínda non. Que quere dicir isto? Bueno, pois quere dicir que a igualdade real e efectiva pois non a temos alcanzado. E non a temos alcanzado, e coido que antes Cristina poñía un punto moi importante, porque penso que a familia segue a ser unha cuestión de xénero. Mentras a familia segue a ser unha cuestión de xénero e a conciliación estea única e exclusivamente baseada
nos nenos, pois dificilmente se vai a poder compatibilizar unha cousa coa outra, porque non é só no rural, e moito menos coas proxeccións de evolución da poboación que temos en riba da mesa. Dicir, a día de hoxe, pois aínda os maiores non teñen ese nivel intermedio de fillos sin idade de coidalos ou de, se non coidalos directamente, atendelos e poder prestar atención, pero a medida que a poboación non só deixa de medrar en termos de natalidade, senón que se dispersa, é dicir, esa familia horizontal a que estábamos acostumados desaparece, non? E agora a familia está espallada por todo o mundo, temos un irmán en Bruxelas e un fillo estudando en París. Bueno, pois se ese vai a ser o noso, a nosa rede de familia no futuro, a cuestión vai a estar en como iso se pode atender non só dende o punto de vista da administración pública, senón como se pode xestionar dende o ámbito privado. Non? Agora mesmo estamos nesa xeración que chamamos sandwich, pero se as proxeccións se cumpren, chegará un momento no que vai a ser fundamental non só pois esas atencións no domicilio, atencións sociais e demais, senón sobre todo o nivel de renda que teñamos no momento que pasemos a esa etapa non activa ou de xubilación. Non? Por que digo isto? Pois porque, sobre todo, pensando en determinados sectores, determinado tipo de traballos, as cotizacións, non sei como tendes agora as redeiras, nin sequera sei se tendes ese coeficiente reductor que tendes reclamado tantas veces, si teñen os homes que están embarcados, por exemplo, xa non falemos os que están navegando fora, non? Pero vai chegar un momento no que as mulleres que a día de hoxe están traballando, están activas, pero que están cotizando nuns niveis moi baixos ou que cotizan menos anos do que cotiza un home, sobre todo nesas explotacións das que antes estaba a falar Cristina, podemos atoparnos cunha fenda salarial en canto a recursos disponibles moi importante, non? Entón, a desigualdade non é só pensada ou para pensar no momento actual, se accedemos ou non accedemos a eses postos de responsabilidade, senón, sobre todo, mirando a longo prazo e poñendo foco en que vai a ser desta sociedade dentro de 40 anos ou dentro de 25 anos, cando pois moitas mulleres dependentes teñan que poder vivir pois cun recursos probablemente menores que moitos dos homes que a día de hoxe están ocupando eses postos de responsabilidade, están sendo atendidos a través de un xeito diferente, a través da normativa e a través das condicións do que están a ser as mulleres. Non? E iso é coido que iso non está no debate a día de hoxe, pero sería importante metelo tamén de cara ao futuro. Non? O mundo dos deportes está copado por homes, o mundo da opinión política, que é o que se considera dentro da profesión, dende o meu punto de vista, erradamente, o de maior prestixio, non? E tamén de mellores salarios, tamén está copado por homens. As mulleres están máis centradas pois, nos temas de sociedade, educación, sanidade, temas deste tipo, un pouco que enlazan co que comentaba a compañera de Meniños, non? Do cuidado, do preocuparse polo que lle acontece aos demais, non? Neste sentido, eu detecto un cambio positivo nos últimos anos. Nos últimos dous anos, pois a raíz de todo este movimento, esta nova vaga feminista, se estou detectando cada vez máis tratamento nos medios, nos informativos, falo, e tamén en algúns programas de entretenimento, que se fan reportaxes que inciden en distintos aspectos da discriminación que sufrimos as mulleres, non? Esas reportaxes normalmente están feitas por mulleres. Encantaríame que os homens tamén se sumen dende as redaccións, non? A este xornalismo de denuncia, que é moi positivo, porque está axudando moito pois, a este clima, non? De maior concienciación social. Como xornalista tamén teño un debate persoal ás veces, porque sí que me preocupa que ás veces, non? O que se cae en preguntar sempre ás mulleres por como concilia, os atrancos que atopa. Entón, dende unha boa vontade da xornalista, do xornalista que pregunta por iso, estás discriminando de novo, porque os homens non se lles pregunta por como concilia. A mí encantaríame que lle preguntaren a Botín que despan descanse como conciliaba, non? Pues supoño que grazas ao servizo doméstico, non? Mentre que igual unha directiva pois andaba correndo todo o día para intentar estar un tempo co seus fillos, as súas fillas, non? Entón, está moi ben que se fale, que se incida, que as mulleres se sean portadas nos xornais pois de cara ao 8 de marzo e demais, pero tamén é moi importante, non perdamos de vista que
temos que estar aí como voces expertas, non? Que esteades como voces expertas no día a día dos xornais. E aí, os últimos datos que temos, que son do ano 2015, do proxecto de monitorio global, din que España, só o 9% das fontes expertas nos medios de comunicación son mulleres. Eu creo que na nova vaga que vai sair en 2020, esa porcentaxe vai ser un pouco maior, polo que dicíamos, non? De que estes dous últimos anos serviron para avanzar moito, non? Pero, ainda así, creo que a porcentaxe vai estar igualmente sensiblemente por baixo da representatividade real das mulleres en distintos edos profesionais. Por cuestións educacionais, porque as diferencias de xénero, esos estereotipos, isto ben, é algo que está completamente interiorizado. É un modelo sociocultural. Vivimos nunha sociedade cunha ideoloxía determinada, cun modelo socioeconómico determinado que, establece camiños separados para home e muller desde o primeiro momento, non? Sen embargo, estou moi de acordo co que acaba de decir, eu creo que hai un movimento feminista moi importante, un feminismo xa de última xeración, poderíamos decir, que estáse preocupando por cuestiones nucleares que son fundamentales, porque creo que hai que entrar aos matices, non? Non se pode quedar todo nun discurso de sensibilización, que é o que pasa moitas veces, non? Eu creo que abordar o problema da desigualdade non é unha cuestión que se poida facer desde unha clase nun colexio extraescolar un día ao ano, que se poida facer, o sea, nunha empresa incluso con un plan de igualdade, sabes, que queda moi bonito no papel e puntúa se vas a un concurso ou unha subvención, non se pode facer de cara a gañar posición social, non? Ten que haber unha conciencia moi clara de que se queremos convertir un modelo socioeconómico determinado que está segregando as mulleres, ten que haber un cambio radical no sistema. O cambio radical no sistema comeza por un cambio na educación, non? O sea, penso que é moi importante que teñamos unha transformación da forma en como educamos as persoas. Creo que a universidade é xa o eslabón último da educación e creo que hai moito avanzado, pero é verdad que no primeiro eslabón da educación é, ollo, que para min o primeiro eslabón da educación é os 0 anos. É os 0 anos, o sea, as diferencias... falando de un referente en cuestións así de evolución tamén do cerebro, Cirulnik, dice que a desigualdade instálase nos primeiros 1000 días de vida. O sea, os 3 primeiros anos de vida son fundamentais, tamén nestes temas. E isto non se está a ter en conta. E cando falamos, ademais, destos primeiros anos de vida sobre a educación e tal, falamos desde un punto de vista moi adultocentrista tamén de, bueno, para conciliar. E que o tema non é... A conciliación é un tema, pero o tema da desigualdade é outro tema máis profundo, que é o tema de como estamos a educar para transformar esta sociedade, non? Nos que traballamos cun sector de población moi vulnerable, nos traballamos en protección á infancia, situacións de nenos e nenas que están en risco, están desprotexidos ou sufriron malos tratos graves, violencia, abusos, bueno, situacións moi graves. Traballamos con unha capa de población, pois que é esa capa de población para que normalmente nin se lexisla nin se pensa na sociedade, ou sea, realmente cando se fai unha organización administrativa non se pensa nesa capa última da población, como seguramente tampouco se pensa na capa máis alta, non poderíamos decir. E nos, nestes últimos anos, sobre todo nestes dos últimos anos, tendo en conta que esta capa da población, sobre todo, está formada por mulleres, o sea, familias monomarentais que tiran pa diante cos seus fillos e fillas, donde cada vez os homes están máis desaparecidos. A pobreza afecta máis as mulleres, os hogares monoparentais suben e suben, e suben sobre todo hogares monoparentais mulleres, os hogares monomarentais, non? Nos tamén estamos facendo unha reflexión desde o punto de vista da igualdade moi autocrítica no sentido de, vale, nos temos que ter unha vocación de transformación social. O sea, non se trata solo de que nos temos que axudar nestes fogares, e que nos temos que forzar a presencia do sexo masculino. O sea, non podemos permitir, o sea, temos que facer unha reflexión no sentido de que tampouco podemos permitir que a nosa atención siga
sendo cómplice dunha sociedade que sigue apostando porque a muller se un hogar monoparental solo e tal, bueno, vamos a axudar para que tire para diante, non, pero se hai un responsable masculino dese fogar ou desos nenos e nenas, nos temos que incidir sobre eso. O sea, creo que temos que nos, por exemplo, estamos a traballar moito sobre eso, é moi difícil no sentido de que ti o que tes diante para traballar é unha muller cuns nenos. Como podes facer para traer a figura masculina aí? Pero é que hai que facelo, e polo menos hai que facer xa a reflexión de que non podemos permitir que sigamos poñendo sobre a muller tamén máis responsabilidades que sigan sendo cómplices dun modelo onde a muller ten unha determinada función e seguimos permitindo esa función, non? Isto levame a pensar, non? Todas recordaré de seguro no campo así social da cooperación o boom dos microcréditos, cando apareceu este modelo dos microcréditos e tal, que enseguida se demostrou, vale, os microcréditos sí, pero hai que darlos á muller para que tira para diante desos fogares, porque senón desaparecen os créditos micro e macro. O sea, desaparecían os recursos cando os recursos se ponían en más masculinas, vale. Pois a min eso tamén me fai, son moi crítica, non? No sentido de, pódese ver eso como empoderamento da muller? Sí e non. A min, para min supón unha carga máis sobre a muller. O sea, quero decir que temos que abordar os temas con unha perspectiva de xénero realmente profunda, non? Que non se xa solo pasar un verniz pola sociedade. Hai moitas cousas que levan a que se as analizas en profundidade, ves a distorsión. Por exemplo, na parte social onde realmente a persoa que tes para traballar é unha muller, enseguida podes caer nesa permanencia dun modelo femenino que a túa intención de empoderar a muller, onde sigues permitindo un modelo de sociedade onde a muller sigue sendo a gran responsable de cargas familiares e deste tipo de cousas. Entón, penso que hai que facer moita transformación. Non podemos quedarnos así nas cuestión de igualdade en medidas paliativas, e que esa reflexión ten que incidir moitísimo en cambiar a educación, non? Eu en Inxenia solo teño contratadas mulleres. E entón, dices, pero totalmente a propósito. É dicir, as mulleres, ou a miña experiencia con xente que traballa conmigo, son máis responsables, sabes, podo confiar máis nelas que nun home. É a miña experiencia. Pero realmente é un tema de igualdad, da miña propia educación, porque eu teño, sabes, podería contratar un home, pero a miña experiencia, prefiro traballar con mulleres. Eso por unha parte. E por outra parte, tamén fago unha reflexión cos meus fillos, non? O sea, os meus fillos que eu intento educalos na igualdade, fíxate o que me pasa, fíxate a situación na que me encontro. E nos encontramos o pai e máis eu, non? Xogan o rugby, que é un deporte eminentemente, bueno, de contacto masculino. Eu xoguei o rugby moitos anos e meu home tamén. Entonces, ahora xogan o rugby e teñen dúas compañeiras xogando con eles, que son extremadamente, destacan moitísimo no deporte, vale? Entonces, que situación se crea? Eles din, os meus fillos din, que as nenas están favorecidas e que as empoderan e que non son tan boas, porque todo o día estades con que si esta, que si que, pero mira que boa, mira, sabes? Entonces, que ocorre? Que eu lle digo, pero ti tiñas que estar contento, si é boa, si xoga no teu equipo, é igual que si fora, o sea, é como poseo a escollo porque é moi boa, ¿no? Pero non, o que se crea realmente é como un rechazo, un rexeitamento total porque eles pensan que se favorecen porque son nenas. Entón, é moi difícil de cambiar todo isto, o sea, é un tema de educación, pero é moi difícil porque, o sea, hai como celos, como, e as rapazas, inda por riba, ¿no? O sea, que se crean, inda que eles as defenden ante agresións externas porque as insultan en campos, porque realmente destacan moito no deporte, ¿no? E entonces os nenos se ven, se ven atacados, ¿no? Amenazados, efectivamente. Entón,
o que pasa moitas veces é que e o equipo as defende, ¿no? Pero despois hai un certo celo dentro, ¿no? Entonces isto pasa tamén en calquer ámbito, no ámbito empresarial, ¿no? Si unha muller destaca, que ten que facer moito esforzo para destacar, sobre todo en ámbitos que son máis masculinos, pois os homens a rechazan. Poden apoiarla nun momento determinado, pero a rexeitan porque é unha amenaza. A mí o que me pasa, por exemplo, agora como xogo con nenas que xogamos en nacional, en teoría temos certo nivel. Entonces, cando xogamos contra equipos, por exemplo, de Victoria, de adestramento, equipos masculinos, moléstalle moito que lles ganemos. Eu penso que lles molesta máis que se que lle ganemos nós, por exemplo, que eu collo o balón e regatea a dous chicos, a dous rapaces, molesta máis que se fixera outro chico. En plan, como se sinten como amenazados o seu orgullo personal, sabes, en plan... É imposible que esta rapaza, esa os ves, concentrádevos, que isto non pode pasar, non sei que non se borballa. E digo, pero tranquilos, que non pasa nada. Pero sí, é verdade que nese aspecto, pero bueno, eu nunca tive problemas de decir que me faltasen o respeto ni nada. Sí que noto eu que estaba un poquinho máis... tal, sí, sí. E o tema dos insultos, eu personalmente nunca me insultaron a mí, nin a nadie do equipo, estando eu no campo. O sea, non, eu non tuve ese problema. O que pasou foi unha vez, fai moitos anos, unha señora que iba pola banda e meteuse comigo por o feito de mo color de pelo. E dixo, a rubia esa, queres unha payasa? Unha señora, eu levantei e señora, que está contando? Se en plan, que a mí, por exemplo, nunca me pasou ningún tema destes. Pero bueno, xa te digo, teño unha compañera de equipo que dice que a insultaba. Así que cada un supoño que se trae a súa experiencia personal. Eu tuve unha suerte, supoño. Debo ser aquí unha excepción á regla. Eu coido que o único xeito de cambiálas é a través de concienciación, educación, como decías, pero de educación a todos os niveis, na familia, no colegio. É verdade que os plans non son suficientes, pero é algo que nos permite as mulleres acollernos a algo legalmente, ter un marco para poder cambiar as cousas. O compromiso dos homens, efectivamente. Non entendo por que se lle fan unhas preguntas ás mulleres e outras aos homens. Que ten que isto reflectirse non día a día en todos os ámbitos. É dicir, eu non podo decir que fago estudos de xénero e que intento revisar os manuais da miña disciplina e despois chegar a casa e adoptar outra actitud, porque entonces non funciona e non cambiamos nada. Claro, a conxunción de todos estes factores despois da historia, como nos tratou e que acarreamos, non se cambia dun día para outro, entendo.